Que está pasando? A xente compórtase moi rara. Parecen idos. Será o vento? Tesoro. Non vou chegar a tempo a ver megaconstrucións. É un friki! É un friki! Axuda! Axuda! É un friki! Vimianzo, un día calquera. O que veñen vostedes de observar é un fenómeno paranormal sen precedentes. Sucede en todos os parques, prazas e rúas. Tamén os supermercados, bares e fogares. Descoñécense as orixes, pero non os síntomas. Trátase do friquismo e estáse espallando. Ola, son Friker Jiménez e esta noite intentarei dar luz á sombra que se agocha baixo o misterioso mundo friki. Comeza xa cuarto quinto. Ola amigos, benvidos a unha nova viaxe pola nave do misterio. Unha viaxe a través do descoñecido buscando respostas que tal vez non queiramos escoitar. Hoxe estamos en Vimianzo, municipio cruce da máxica Costa da Morte. E o mar? Sí, 200 metros de acantilado. Viñamos ata aquí para coñecer un fenómeno case vírico que se propaga vertixinosamente entre os lugareños e que mostra uns síntomas entre os infectados do máis anónimos. Sí, amigos, estamos falando do friquismo. Fricada, friki, ou como se lle queira chamar. Para uns, unha pandemia, ou mesmo suízo final. Para outros, unha moda máis, unha chorrada de 4 amigos copiada de internet. Un suceso paranormal en calquera caso, que afecta a metade da poboación vimiancesa e que corre o risco de espallarse pola demais bisbarra da zona. Desde logo nós nin cremos, nin deixamos de crer. Pero, para respostar a todas estas incógnitas e misterios deste fenómeno, acompáñannos na mesa dúas persoas expertas coñecedoras da materia. Por un lado, gozamos novamente da sabiduría do Dr. Severino Callahan Pérez, catedrático experto en avistamento de ovnis e descifrador de cacofonías. Él aportarános a base científica a toda esta investigación. Boas noites, doutor, benvido, doutor Severino. E por outro lado, temos un ex-infectado de friquismo que agora está curado e se dedica a investigar o suceso para topar unha solución. Isabel Maroñas Lema. Moi boas noites. Que hai? Isabel, ao igual que os demais infectados, é daqui. Unha persoa terrible que un día normal se infectou.
como aconteceu. Nun momento falaremos con Isabel e do seu caso, pero para entrar en materia, queridos espectadores, imos ver unha inquedante grabación, un documento fílmico aterrador que chegou recentemente ás nosas mans e que mostra a magnitude deste fenómeno paranormal. Descoñecemos os autores e os protagonistas, pero sabemos que saíu de aquí, de Vimianzo, o epicentro do friquismo. Podes pasarme un vaso de agua, pero tío, non tes superpoderes. A pesar de velo moitas veces, póñenseme as escarpias como pelos. Doutor, como especialista, que veracidade lle podemos outorgar á grabación? Pois despois de analizar detidamente o vídeo, textura, pixelado, etc., e tendo en conta que o médico que aparece é sospeitosamente moi parecido a min, diría que é 100% verdade. Trátase, por tanto, dun fenómeno friki? Sen dúbida, pero non os individuos que aparecen. O contaxiado, desde o meu punto de vista, é o da cámara. Que pretendía? Claramente ten unha seria infección. Interesante apuntamento, doutor. Isabel, ao longo destes días sería testemunha de casos parecidos. Home, é moito máis escandalosos, en ocasións temendo pola integridade física. Pola túa? Non, a deles mesmos. Ben, a nosa redacción chegou outra grabación. Tamén desta vida. Unha grabación que eu definiría como escalofriante, pero que serve para explicar un pouco máis o que é o friquismo. Advertencia. Quero advertir aos nosos espectadores que as imaxes que veñen a continuación poden ferir a sensibilidade da xente coa mente menos preparada. Espeluznante. Cóstame pensar a estas alturas que se trate dunha farsa. Con documentos como os que estamos a ver, estou convencido de que é real, e ollo, perigoso. Porque lembremos, en Vimianzo a metade da poboación xa está contaxiada. E todo apunta que esta especie de pandemia acabará por infectar a outras poboacións. Efectivamente, xa se está producindo. Hai documentado recentemente un caso de contagio sucedido en Puenteceso. O tío Pío, así se chama o infectado. Interesante. E volvendo a este segundo vídeo, doutor, os síntomas que mostran os individuos que aparecen nel como bailando unha danza tribal ou algo parecido son os propios dunha persoa infectada polo friquismo? Son frikis? Pois, seguramente. Vendo a súa absoluta falta de coordinación nos movimentos, danos a entender que é claramente un grupo friki. É un dos seus síntomas. Pero aínda hai máis. Dentro de todos estes documentos catalogados frikis que temos no noso poder, chamounos poderosamente a atención
unha imaxe, unha foto. Nela visualizanse o que poden ser un ou varios frikis, non está moi claro, nunha actitude extraña. Desesperante, por máis que as analicemos, non logramos descifrar que están a facer, nin que son esas sombras ou neblina que as envolve. Imos ver a foto, dentro foto. É unha foto trucada? Un mal cámara? Ou máis ben unhas fantasmas frikis que se uniron á festa? Moitas incógnitas envolven esta fotografía e o mundo friki. Independentemente destas hipóteses, e se son frikis ou non, o que está claro é que esa xente que aparece aí está posuída. O frikismo, un mundo de incógnitas que canto máis o estudas, máis incógnitas aparecen. Queridos espectadores, tal vez non demos resposta á magnitude das preguntas que agocha o frikismo. É posible incluso que non nos achegásemos. Descoñecemos se é unha pandemia ou un bulo. Non sabemos a súa orixe nin os efectos que pode traer nos contaxiados. Sabemos que está aí, pero non sabemos nada, nin resolvemos nada. En definitiva, un novo éxito do programa. En todo caso, sairemos de dúbidas o próximo sábado 29 de outubro, data na que terá lugar en Vimianzó a segunda Friki Festa, un evento onde haberá Friki Olimpíadas, comida de confraternidade, pasarrúas, friki actuacións, concurso show e concurso friki, un evento que intentan vetar os non infectados, pero que, non obstante, non deixa de ser a única posibilidade que temos de descubrir o que é o frikismo. A próxima semana, en cuarto ou quinto, falaremos do caso da nena da curva. Pero non me ia preguntar polo meu contaxe. A nena da curva, un fenómeno paranormal que volve a estar de actualidade tras os novos avistamentos ocorridos esta semana en Ogas, ao terminar a gaita. Son Friker Jiménez e isto é cuarto ou quinto. E lembren, a verdade está aí fora e nós nin cremos nin deixamos de crer. Só os nenos teñen un corazón